Ben, que che parece? Non está mal, gústame, pero habría que facerlle algún cambio. De acordo, facemos un descanso e logo continuamos. Vale. Como foi? Que hai, Carlos? Sabes quen é ese rapaz? Non sei, xa o vin antes por aí. Creo que se chama Iago. Pero creo que axuda en fotografía ou algo así. Sí, e sabes se ten moza? Non sei, non me digas que che gusta. Home, gustar, pero non está mal para pasar unha noite con él. Xa, ti sempre igual. Cada vez que ves un mozo algo guapo, vas por él e o peor é que en riba todos caen. Xa ves, é o que ten ser famosa e guapa como a min. Tío, que te se morro, que aproveitas iso para ligar. Ai, pois ti tampouco te quedas curto, que sempre me pides que che presente algunha amiga. Bueno, vale, é certo. Pero moitas veces busco a seu pola miña propia conta. Bueno, vou por él, deséxame sorte. Non sei para que queres que che desexe sorte. Total, vai caer igual. Veña, sorte. Hola, guapo. Estás só? Non, está aí un amigo meu. Pero ti non estás con él. Ya, é que falo non me fan caso. Eu si che fago caso. Ves bailar? Ti divirte da tua maneira. Buah, tío, pero ti estás tolo, como lle dis iso? Non sei, saímos así. Agora xa sei por que levas 25 anos sen ligar. Veña, vámonos. Hola! Buscamos por aí. Bajamos, está grabado.